gazpacho, creo que se llama. Sí. Como bocaditos tamén, pero das miñas recetas ricas, las recetas ricas de mamá, chamase. A persoa especial é a miña filla. A verdade é que foi un acerto facerlle caso aos Reis Magos, manuscribir e ilustrar este libro. Son recetas moi sinxelas e tamén algúns trucos que non son nada historiados, son cousas que facemos as nais e as amas de casa cada día. Esas recetas diarias que non somos adivinhando, pero que na casa gustan. Por exemplo, está aberto aquí e leo: hai os percebes co que nos gustan, temos que cocelos ben. Auga salar abundante, ferver percebes botar, volver a ferver, escoar e comer. É a maneira máis sinxela de cocer os percebes, pero que queden ben. Cada receta ten a súa ilustración e está escrito tamén por min. Pero de verdade que eu, aunque me gusta escribir, non son escritora. Moitas grazas, Ana.